Saúdos, a partir de mañán sábado, a publicación no Boletín Oficial do Estado, cambian, teóricamente, as regras do xogo no que atinxe o imposto das hipotecas. Serán eles, os grandes bancos como estes que teño tras de min e outros, os que teñan que pagar, según o decreto do goberno de Sánchez, o imposto das hipotecas. Teóricamente, na práctica todos nós sabemos que a banca nunca perde, nesta tampouco. Probablemente virán subas do tipo de interese actualmente no hipotecario en torno a 2,4, 2,5% aproximadamente, e probablemente tamén subirán outros gastos aparellados á contratación das hipotecas, como as comisións de estudio, contratación e outras que todos nós alguna vez xa pasamos. Evidentemente, de todos os xeitos, para os novos hipotecados galegos, estímase que serán algo máis de 17.000 personas que contraten créditos nas vindeiras semanas, pode supoñer de entrada un teórico aforro de máis de 2.200 euros por familia. Todo este lío que montou o Supremo e intenta rematar o decreto do goberno que entra mañán en xogo ten moito que ver tamén co que vai a pasar no mercado inmobiliario. Unha das posibilidades que están a barallarse é que o endurecemento das hipotecas terá o seu reflexo nun aumento do aluguer e, polo tanto, un alza dos prezos de aluguer nas vivendas. Isto tamén ten que ver con outra variable. De que xeito vai afectar, por exemplo, as promocións en marcha? Lembran que hai tan só unha semana aquí na Ollada falábamos precisamente das novas promocións no solar da antiga Tafisa, e como marcaban unha especie de brotes verdes no sector do ladrillo. Está por ver que pasa a partir de agora co encarecemento dos intereses e dos gastos bancarios. A pesar de dos números que ven de escoitar nesta ollada, sen embargo, o que é certo é que o desenlace do asunto é moitísimo máis barato para a banca e para o Estado ou para a Axencia Tributaria Galega do que poría ser. Lembren que, si prosperase a primeira sentenza do Supremo que falaba de que terían que ser os bancos quen pagaran e tería que haber unha retroactividade na devolución do imposto, probablemente habería 70.000 galegos hoxe en día enormemente felices, moitos deles veciños de comarcas como Pontevedra, Salnés ou Barbanza, os que lles corresponderían devolucións de media de 2.500 ou ata 3.000 euros. En suma, probablemente falaríamos de ata 100 millóns de euros de devolución aquí en Galicia, só en Galicia. Menudo regalo de Nadal que acabamos de perder. O que é certo é que, despois de todo este sainete que montou o Tribunal Supremo, o gran perxudicado é o Poder Xudicial, que ven de tirar o chan o seu prestixio. O que fixo foi un esperpento, e deunos un supremo disgusto a todos os cidadáns. Boas noites.